Quero dicir, unha vez que se implantan, meterán aí, polas experiencias que vemos en outras plantas, e nos están contando, meterán aí, pois xa veremos o que. Vale, entón, ademais tamén nos falan de suero lácteo, vale, que mal xestionado tamén é altamente contaminante, e entonces pois meten para aí todo iso. E unha vez metido na trituradora, vale, meten a batidora, xuntan aí todo iso, e iso vai a uns digestores que lles chaman eles, son unhas esferas enormes, donde o proceso para obter o biogás, basicamente, é a falta de oxígeno, aí hai uns bichiños que van funcionando e sacan gas. E iso que supónse que eles van a monetarizar. E unha vez extraído ese gas, que pasa? Que pasa con todo iso que se meteu aí? Pois aí vai a sair dúas cousas. Unha fracción, cando queira salir, unha fracción líquida, vale? Unha parte, digamos, que o esmagan todo e escurren un pouco, todo o que poden, e sacan a parte líquida, daí, esa parte líquida pasa por unha depuradora e ao momento ao río. O río é San Jones, que falábamos, unha das cabeceiras que está ao lado, vale? E unha parte sólida, vale? Sólida, entre comillas tamén, porque en teoría só ten un 25% de materia sólida, que é o que tamén se lle chaman os disestatos, que se empregarán para fertilizantes en leiras, montes ou, bueno, nas parcelas, vale? En teoría, tamén moi en teoría, son fertilizantes.